Bos días, boas tardes ou boas noites. Eu son Carla e hoxe vou falar sobre as palabras bulló e remudo. Para a primeira palabra, vouche dar unhas pistas para ver se acertas antes de que termine a conta atrás. Gústame moito comer bullós, pero só o podo facer no outono. Un bulló pódelo comer tanto cru como asado. Pero ollo, moito coidado, non vai a ser que traia sorpresa. Moi doado, non crees? Pois sí, bulló é unha forma de chamarlle a castaña. A verdade é que os nomes non se parecen moito, pero, como ten recollido a Real Academia Galega, o sinónimo de castaña é bullote, e de aí bulló. Imos coa segunda e última palabra, a palabra remudo. Remudo vén do verbo remudar, o cal significa cambiar de muda, pero esta palabra empregábase antigamente para unha situación en especial. Cando unha parella estaba a bailar nunha festa de namorados, pero aparecía unha terceira persoa a cal quería bailar cun membro da parella, quería roubarlle o mozo ou a moza, acercábase e dicíalle: «Remudo!». Que tal? Pareceronche difíciles? Espero que non. A pesar de que non sexan palabras normativas do galego e de que o seu maior uso se faga nos concellos de Verín e de Vilar de Bos, ti podes empregalas igual, sexas de onde sexas. Así que, xa sabes, a remudar de palabras.